O Concello de Noia está inmerso na digitalización do seu arquivo histórico e administrativo. En 2019 iniciaba os traballos que se dividiron en varias fases e que agora veñen de recibir o empuxón definitivo grazas a unha axuda da Amtega de máis de 30.000 euros. No ano 2019 vense realizando un traballo que creíamos fundamental nun archivo tanto no histórico como no administrativo, con varias fases donde tuvemos unha persona un bolseiro, temos unha adjudicación dunha empresa externa que un pouco que estamos modernizando todo o archivo, non? Entón, o que fixemos foi presentarnos unha subvención que sacaba Antega para a digitalización do archivo histórico, donde creemos que, en calquer pueblo con a historia que ten Noia e o acceso aos documentos, realmente estás accedendo á historia, non, do Concello. A empresa Reproudlet foi a encargada de converter en arquivos digitais máis de 50.000 documentos que forman parte do arquivo noiés. Ademais de garantir a súa conservación, a súa digitalización e volcado no repositorio Galiciana permite unha maior transparencia e facilidade de acceso á documentación. Porque ao mesmo tempo que se garantiza a conservación da documentación que se atopa en moitos lugares maltratada tanto polo ambiente ao que é sometida como polo propio espacio, os arquivos non teñen as mellores condicións, como tamén se garantiza cuestións de transparencia, de acceso á información documental tanto da cidadanía do propio Concello de Noia neste caso, como tamén abre liñas de investigación que queiran realizar investigadores e investigadoras a través, xa digo, da consulta destas imaxes digitalizadas no repositorio Galiciana. Ademais da digitalización do arquivo, o Concello ten previsto tamén acometer melloras nas súas instalacións, posto que se trata dun arquivo moi visitado por historiadores, xa que data do ano 1559. Non só hai que modernizar o archivo, digitalizar todo, sino que tamén as instalacións. Estamos en ese proceso onde este archivo tamén estaba compartido por unha parte dunha notaría, e entón o que agora vais a separar, que vamos a valorar e a poñer en valor o que é o noso archivo histórico, que ademais é un archivo moi visitado por moitísimos historiadores, xente que quere facer moitísimas teses ou simplemente consultar documentos con un valor incalculable na nosa historia, non?